evitar a competencia desleal, para evitar a discriminación salarial que sufrichedes durante todos estes anos. Esta folga é unha folga convocada e decidida polos traballadores da industria auxiliar en asambleas abertas en todos os centros de traballo, en todos os turnos de traballo, votando libremente, traballadores da industria auxiliar afiliados a distintos sindicatos ou non afiliados a ningún sindicato, e que nós pois metimos unha convocatoria en solitario porque o resto dos sindicatos pois preferiron pois pactar coa patronal para meterse nunha mesa de traballo que o único fin que ten e baixar os salarios destes traballadores. Todo o mundo sabe perfectamente que nesas mesas os empresarios o que están reivindicando, en este caso unha reivindicación empresarial, é rebaixar eses acordos salariais. Por lo tanto, o mero feito de que Comisión UGT, pola súa conta, unilateralmente, sen dirixirse a CIGA, sen facer asambleas para explicar aos traballadores en que consiste ou que vai ser o que se vai negociar nesas mesas, convocaran esa mesa, así un pouco con certa nocturnidade, provocou unha gran preocupación entre todo o colectivo de traballadores da industria auxiliar. Este era o momento, agora que había carga de traballo e había unha previsión de máis carga de traballo para anos, que era o momento de pegar un golpetazo enriba da mesa e, bueno, loitar polo que sempre quixeron, que era evitar esa competencia desleal e evitar unha discriminación salarial que había entre os propios traballadores da industria auxiliar en función de onde traballaran. Dende un primeiro momento a afluencia aos piquetes foi masiva por parte deses traballadores da industria auxiliar. Decidiron pois pechar as portas, non deixar entrar aos traballadores da empresa principal, e bueno, así estamos aí, con eles aí nas portas, a morte, esperando ter unha solución pronto, e senón pois están dispostos a aguantar hasta que a patronal pois mude a súa postura e faga o que ten que facer, que é pagar todas igual. Que se poñan de lado dos traballadores da industria auxiliar. Estamos aquí. ¡Eh!